Parece ser que a xente de Galicia non está preocupada a que situación dos concellos. Eles o único que lle preocupan é seguir na súa derivada de recorte tras recorte e derivar as responsabilidades de cara aos cidadáns aos concellos. E iso é o que nos non estamos dispostos a permitir. Evidentemente, nos queremos que haxe unha reunión ca CEGAM e que no marco desta reunión se plantexen pois, alternativas a isto. E, por suposto, a postura do presidente da Xunta pareceme de absoluta frivolidade. Non se pode decir que o concello que non queira pois que se retire de Sogama. Entón, que facemos, colexio? É a pregunta.